neste caso eu chego a este proxecto por medio da Asociación de Amigas do Parque do Pasatempo, que é un dos colectivos que formou parte desta demanda cidadá, pero hai que decir que tamén, xunto a nós, participaron a Asociación Pesquedellas, a Asociación Roxín Roxal e a Asociación de Amigos do Casco Histórico de Betanzos. Entón o que hai é, primeiro hai unha comunidade que teña un desexo, unha necesidade, unha problemática. Daí o que fixemos neste caso foi con eles facer un proceso de escoita e diálogo. Unha vez que tiñamos acordado cales eran os principais retos a atender, o abrimos ao conxunto da cidadanía para que todas as persoas puderan participar para pensar cal era ese encargo que se lleva a pedir a artista. Entón, o que hai unha problemática, un proceso participativo, eso xenera un encargo e logo, posteriormente, hai un artista que ten que responder a ese encargo a través dunha obra de arte, neste caso foi Carmen Nogueira. Neste caso, a Asociación de Amigas do Parque do Pasatempo o que demandaba sempre era recuperar un pouco do patrimonio que tiñamos aquí. Por desgracia, dos 90.000 metros cuadrados que eran, xa desapareceu boa parte dele, entón, pola nosa parte, sempre tiramos un pouco por facer emerxer ese pasado que quedou soterrado aquí en Betanzos. Facela emerxer a través de diferentes dispositivos. Un foi unha conversa camiñada, logo outro foi un café diálogo, outra vez foi a través da festa e dun debuxo, outra vez foi a través dunhas conversas para establecer os marcos nos que nos movíamos. É dicir, eu creo que nós o que fixemos foi unha interface, unha metodoloxía que permitira pensar se ese desexo que era individual, podía convertirse en político, en colectivo, e a vez como podemos profundizar nese desexo, que era coidar un patrimonio que un ben de todos. Pues ha sido un reto porque, claro, cuando hay una comunidad de personas es una comunidad diversa y los deseos son muy diversos también, ¿no? Entonces, pues para mí el reto ha sido intentar buscar qué cosa común o qué deseo común había bajo todos esos deseos e intentar que mi propuesta siguiese siendo abierta, ¿no? Que en un sentido que se pudiese seguir apropiando y que pudiese seguir creciendo, ¿no? con los deseos actuales y los que vendrán, porque el territorio cambia, ¿no? Y el lugar va a cambiar, entonces intentar hacer algo abierto a ese cambio. O traballo que fixemos foi un acto de reparación, non tanto unha rehabilitación, sino unha reparación, pero que atende esa vontade que demandaba a cidadanía de, en parte, rehabilitar tamén o parque, non? E ás veces, cando se cuestiona o papel da cidadanía, de que non sabe ou que non ten a suficiente capacidade para tomar decisións, vemos como non, que é todo o contrario, o sea, hai capacidade porque o encargo que se pediu foi un encargo exixente, se pedía que non fora excesivamente monumentalista, que fora inacabado, que atendera os patrimonios ecolóxicos, que non fora historicista, é dicir, había unha petición, digamos, con contundencia, e logo que tivo que facer Carmen Nogueira foi responder a ese reto social. Y el canal, claro, comunicaba la parte alta, que es la que se conserva mejor del Pasatempo, todas las fuentes, con la parte baja y el río, o sea, la realidad natural que todavía está hoy presente, ¿no? Entonces, pensamos que recuperar ese elemento en realidad es conectar ese pasado que se está reclamando, ¿no? Ese patrimonio, pero también con el futuro, porque realmente el agua es también el futuro del lugar, ¿no? O sea, y es uno de los retos importantes a los que nos enfrentamos, ¿no? Entonces, claro, el agua no lo hemos podido traer físicamente, pero lo hemos traído simbólicamente con la intervención escultórica y la paisajística que van de la mano, ¿no? Tamén é un aprendemento e o traballar de forma colectiva, de traballar con outras asociacións que teñen outras demandas totalmente lícitas e onde entre todos tivemos que chegar a un acordo polo ben tamén da propia cidade de Betanzos. Ao final o noso foi un procedimento que durou moitísimo no tempo, que durou moito máis do que se esperaba, tivemos unha pandemia polo medio, tivemos un montón de problemas, pero bueno, eu creo que a día de hoxe xa nos esquecemos de todo iso, xa podemos celebrar, entón como que todas as cousas malas quedaron atrás.
creo que el arte tiene una funcionalidad, pero no es una función concreta. O sea, quiero decir, el arte no va a solucionar un problema, pero me voy a apropiar un poco de una frase de un colaborador que tuve en un proyecto que decía que el arte es como un movimiento que te lleva, ¿no? Entonces yo creo que lo importante es que el arte sea capaz como de generar como un movimiento de pensar el territorio de otra manera, de ayudar a concentrar pues una reivindicación o una forma de ver un lugar. Entonces yo creo que si ese movimiento fluye, pues una parte importante del objetivo estará cumplida. Yo creo que clave, yo creo que foi onde podemos aportar desde procesos artísticos participativos en a idea de relación. Como nos relacionamos? Como nos relacionamos con ese elemento patrimonial? Como nos relacionamos cun monte? Como nos relacionamos con outras persoas? Porque seguramente, como nos pasou a moitos betanceiros, dentro de uns anos, cando sexan máis maiores, se preguntarán que é iso sobre o que están saltando, que son esas covas polas que se están metendo ou porque temos en Betanzos un león colosal de non sei cantos metros de altura. Entón eu creo que todo isto vai a servir para que a xente se pregunte cousas e a partir de aí pois trate de entender, de difundir e de polo menos valorar un pouquiño mellor o Parque do Pasatempo. Entón creo que con eso pois xa conseguimos todo o que buscábamos. Un proceso complexo, porque houve que atender a moitos requerimentos tamén de patrimonio, do propio concello, etc. Pero, bueno, creo que foi un proceso armonioso e que continuou con esa vontade de que ese proxecto fora non só o resultado dunha mente iluminada, sino unha suma e unha multiplicación de moitas vontades que cada un, coas súas funcións, foron aportando a este resultado final.